Celtistas, comezamos unha nova aventura europea, un capítulo máis na nosa historia. Mira, hostia, uno que parece que lee. Moi boas, celtistas, xa estamos no aeroporto, temos aos xogadores por aquí por detrás na sala de espera, pero eu xa estou no mostrador porque quero ser a primeira en subir a este avión, porque temos unha viaxe por diante longa, conto vos. Serán 4 horas de voo desde Vigo para chegar a Tabarna. 4 horas que dan para moito. Celtistas, xa estamos a piques de aterrar e deunos tempo a moitísimo, a dormir, a comer, a ver a última tempada inteira de Stranger Things e case a terminar un máster. O bo que agora temos 2 horas de autobús para facer o TFM. Hay que disfrutar de la cámara también. 2 horas de TFM e outra mini sesta ata chegar ao noso destino final, Razgrad, concretamente ao Ludogorets Arena para ver o campo e para facer a rolda de prensa previa ao partido. Moitísimas horas despois xa estamos aquí no estadio no que xogará o equipo mañá. Temos aos xogadores inspeccionando o campo. Júntate pa' aquí, Puma. Y avisa a la abuela que va a salir una gallega, ¿vale? El diablo. Sí, ahora acabamos de llegar y hemos hecho unas horitas, pues todavía más valor le damos a la gente que en plena semana laboral, con conexiones tan difíciles como hay para llegar aquí, hacen el esfuerzo de poder agruparnos, de poder ayudarnos. E antes de marchar, non podíamos irnos sen coñecer a alguén moi especial, Fortuna. E non é o de Freddy Álvarez, senón o de Víctor Barrios. Ella se llama Fortuna, es el símbolo vivo del club de Ludogorets y en todos los partidos aquí en el V-Pharma Arena vuela, sale desde el punto más alto del estadio 10 minutos antes del partido y completa el símbolo de Ludogorets, que es un águila como ella. Es un águila calva americana y es muy joven, puede vivir 70 años y tiene 17, es una adolescente y es muy querida por todos los fans del club y por todo Razgrad. Soy de Cádiz y yo comencé con el tema de las águilas en Benfica, en Portugal, en Lisboa. Después estuve en la Lazio con mis hermanos y al final he terminado yo aquí en Ludogorets. Agora sí, co campo listo, poñémonos rumbo ao hotel. Un hotel que nos recibiu coa árbore de Nadal posta, con algún recordo histórico do noso rival de mañá e cheo de bandeiriñas de todos os equipos que pasaron por aquí. Por fin no hotel celtistas xa bichedes que foi un día de moitísimas emocións, así que imos xa para a cama que mañá temos que guardar forzas para un día importantísimo. Boas noites. Moi bons días, celtistas, por dicir algo, porque a verdade é que o tempo non nos acompaña moito, pero nós xa saímos do hotel para ver as principais atraccións turísticas de Razgrad. Razgrad está no nordeste de Bulgaria, é a cidade principal da provincia do mesmo nome, situada no val do río Belilom, nunha rexión histórico-xeográfica chamada Ludogorie. Parece que o tempo deunos un pouco de tregua e deixounos ver perfectamente a mezquita de Ibrahim Pasha, un monumento histórico otomano destacado. A Ibrahim Pasha é unha das mezquitas máis grandes dos Balcáns e tras décadas de abandono foi restaurada recentemente e reaberta en 2024, recuperando o seu valor como monumento histórico e cultural.
Pasamos agora pola Torre do Reloxo, que mide 26 metros e é un dos símbolos de Rasgard. Foi reconstruída en 1864 sobre unha torre máis antiga do século XVII e a súa estructura combina pedra cunha superestructura de madeira e cúpula. Estamos agora en Abritus, a antiga cidade romana na que se construiu a actual Rasgard. Abritus foi unha antiga cidade romana e despois bizantina situada na zona onde hoxe está Rasgrad. Nas ruínas de Abritus consérvanse restos arqueolóxicos, estructuras de murallas, fortificacións defensivas, un lapidarium e outras ruínas urbanas que dan testemuño do seu pasado como cidade fortificada. E tras este pequeno tour por Rasgard, volvemos ao hotel para xantar, descansar e prepararnos para o partido. Chegou o momento, quedan escasas horas para comezar o partido e vimos aquí ata o estadio a comprobar que o céspede está en perfectas condicións. Vemos que sí, así que imos agora fora a ver se o celtismo tamén está en perfectas condicións e listo para animar o equipo neste terceiro partido a domicilio de UEFA Europa League. Estamos xa no punto de concentración do celtismo, imos a ver como están vivindo esta previa. Nos chegamos ás 4 da mañá, estivemos por aquí devagando para facer que facer e nada, e ao final pasando ben entre celtistas, que é o importante. Vimos en Barcelona, arrastreinos ata aquí, ata Rasgard, eles son de o Hércules, Alicante, de Alicante, Hércules. veñen hasta aquí para animar o Celta en Bulgaria. Me ha sorprendido muy gratamente, o sea, me encanta el ambiente que habéis montado, que os guste la cerveza y a pasarlo bien. A historia do celtismo está aquí reflexada, a época de Champions, o noso amado delegado Vlado Gudel, historia da cidade, unha cidade proletaria que traballa no Berbés cos guindastres de Teis, a Serea de Castelao para contar un poquinho a nosa historia, o día que Aspas comezou a trazar a súa historia, a nosa data, como estamos comunicados a través dunha ría, e noso amado azar que hoxe nos achega un pouquiño a antigua Bielorrusia e todo iso, non? E, bueno, o escudo da Peña de Boinas Celestes. Pois arrincamos agora ao camiño cara ao estadio. Por suposto, imos Pois para lá. veña, un berro. A ver, ponde lema. Imos Celta. Vai. Soño con voltar a Europa para verte campeón. Real Cruz Celta, Lolo. Real Cruz Celta, Lolo. Real Cruz Celta, Lolo. En todos os partidos de Europa a domicilio. Sí, correcto. En Stuttgart, en Zagreb, hoxe aquí en Rasgard. Falta Belgrado, falta Belgrado aínda. Tamén iremos. Hai que ir a todos por agora. Sempre polo Celta. Está quentiña, pero nos entramos xa ao estadio porque en apenas uns minutos comenzará o encontro e veremos o partido desde un sitio privilexiado. Xa estamos aquí!
E ata aquí o encontro e o Inside. Foi unha viaxe longa e un partido complicado, pero aínda queda moita fase e moito alento do celtismo, que estivo apoiando como nunca pese a complexidade de todo. Grazas, afección. Vémonos o domingo na Liga.